elas en canto se poidan, non? Temos todos os protocolos e temos todo listo e a nosa intención é sacalas para adiante ao longo do mes de outubro. O problema co que nos estamos encontrando neste momento é un problema de protocolo da Xunta, non? Mentras a Xunta non modifique o seu protocolo, atopámonos con que as actividades non federadas, nas que entran boa parte das escolas deportivas municipales, teñen unha limitación, e é 6 participantes, 6 rapaces ou rapazas en ámbito pechado e 10 en ámbito aberto. Claro, eso limita moitísimo a posibilidade de facer escolas deportivas para a maior parte dos clubes de Pontevedra, tanto polo número de monitores necesario como polo espacio necesario para poder facelo e os horarios, non? Entón, nós esperamos e instamos, aproveito, entonces, para instar a Xunta de Galicia a que traballe na modificación dese protocolo e que nos permita, pois, digamos que, equiparar a actividade federada equiparar a actividade non federada á actividade federada, co cual teríamos moitas máis posibilidades e sería moito máis fácil sacar adiante as escolas deportivas, pero en todo caso o que se lle pode transmitir aos pais e nais que están esperando é que por parte do Concello de Pontevedra non hai ningún problema para aperturar as escolas deportivas municipales a partir do mes de outubro. Solo necesitamos que a Xunta de Galicia modifique o seu protocolo, tal como está modificando os protocolos en outros sectores, para adaptalo ás novas necesidades e que nos permita sacar adiante. Noutro caso, vai a ser moi complicado e incluso para desacalo para algunhas especialidades deportivas teríano moi difícil, non? Teríano moi difícil porque, bueno, a diferencia entre federar e non federar é importante, non? Por lo tanto, eu estou relativamente optimista de que a Xunta sea sensible á necesidade de modificar o protocolo. En cuanto se modifique o protocolo, nós temos xa toda a normativa, todo preparado para sacalo para adiante. Esa adaptación das actividades federadas e non federadas tamén vai ben o que se vexa desde o ámbito do público, porque agora mesmo creo que en recintos pechados non pode acceder. Sí, temos, bueno, en recintos pechados non é que non poida acceder público, é que hai unha limitación de público e hai unha obligación de desinfectar unha vez que acabe o partido. Entón, no caso dos partidos de base, dos equipos de base, se asumimos que entre público ao partido, por poñer un exemplo, o partido que se xoga ás 10 da mañán, en canto acabe ese partido, temos que parar, desinfectar antes de pensar en que entren os do seguinte partido a xogar, co cual estamos perdendo entre partido e partido un tempo moi importante. No caso das competicións deportivas federadas, chamémoslle balonmano, baloncesto, senior e tal, normalmente hai un partido nada máis, entón aí sí que vai haber o público que permita a Xunta de Galicia. Pero nos partidos de base seguimos tendo esa problemática, é dicir, se deixamos entrar os papás e as mamás do partido das 10 da mañán, ou retrasamos todos os partidos e perdemos horarios, ou non van a poder entrar os papás e mamás do partido das 11:30 da mañán, e iso é un agravio comparativo. Entón, en principio, mentres a Xunta non nos diga outra cousa, nós vamos a manter o noso plan. Sei que é molesto, sei que non gusta, pero é o que hai. A nosa capacidade para limpiar e desinfectar, desinfectar un campo de fútbol como é o da Xunqueira 1 ou o campo 1, leva o seu tempo. Non se fai en 5 minutos, leva o seu tempo. E iso implica retrasar o resto das competicións e incluso impedir que algúns partidos se poidan celebrar, non? Entón, poñendo na balanza celebrar partidos ou que se fagan con público, pois decidimos que se celebren partidos, non? Eu o que quero transmitirlle aos pais e as nais é pois tranquilidade, que o entendan, que o intenten entender, que o máis importante é que os nenos e nenas fagan deporte e que o gallá dentro de pouco pois o protocolo cambie e poidamos
actuar de outro xeito, non? Pero neste momento, por prudencia, temos que seguir cumplindo ese protocolo que nos indica desinfectar depois de cada partida. Algo máis? Perfecto. Pois moitas gracias.